ou a Moura, a que sae polo San Xoán, é dicir, está vinculada ao tempo ritual, ao solsticio, etc. etc. Está a Moura que se transforma, e non sabemos moi ben, cando oímos as descripcións, se é unha bruxa, se é unha fiadora que aparece nos camiños de noite, cando a Moura, digamos, tipo, sempre aparece de día ou nos amenceres, é dicir, que é un personaxe tan complexo que eu creo que xustamente por eso é o personaxe clave da mitoloxía popular galega. Que era precisamente pola rocha que temos detrás, que había aquí a lenda dos encantos de San Juan. Estas lendas sempre están relacionadas con o río, normalmente unha curva do río, onde fai forza, e unha rocha. E se abre. Na noite de San Juan se abre e salen todos os encantos que hai dentro. Dicían que os puñían, que os sacaban aquí nunha manta e que os puñían á luz da lúa de San Juan e despois volvenos a entrar. Naide os viu porque se os ves quedas encantado para dentro, entonces a noite de San Juan procurábase non pasar moito por aquí. Era unha chica rubia de cabelo largo que se peinaba con peine de ouro e salía aquí a peinar os cabelos e salía unha galiña con pitos de ouro. Pero claro, se colles un pito deses, pois te faría rico, pero tamén tiña esa outra historia de que entrabas aí, na rocha, entonces... Pois según, eu era pequeno, claro, moi grande non son hoxe tampouco, pero bueno, había aquí un señor que naceu ali, e contoume o conto ese da fonte, que polo San Juan salía unha rapaza antes de salir o sol. Salía con os peines de ouro, e peinábase ali, pero despois volvía a desaparecer. Esta o ano non se sabía máis nada dela. Foran da auga, o sea, estaba peinándose con os peines de ouro. E dicen que había un encanto. Iso non sei se ouviu ou non, pero a historia está aí. Daquela había, e logo as meigas, tamén había as meigas. E salían as meigas tamén, e había que ter cuidado con eles, porque eran medias atravesadas. Pero eu deso non me acordo. As meigas salían polo San Juan, me parece, para iso se facía o número, non sei que. Eran polo San Juan cando había as meigas, cando salían. Bueno, salían a calquera hora, pero polo San Juan máis. Bueno, este é o lugar de Monteneme e pertence ao concello de Carballo. E isto é o que lle chamamos aquí a Eira das Meigas. Vale, miña avoa contábame que o día da noite de San Xoán as meigas xuntábanse aquí neste círculo e bailaban e facían a súa festa ao redor deste espacio. Sí? E dicían que aquí non medraba a erva, donde bailaban as meigas non medraba a erva, e que a xente, a noite de San Xoán, pola gracia, quería subir ao monte, pero que cando chegaban á metade do camiño se empezaban a sentir ruídos, se empezaban a escoitar cousas estranas e ao final todo o mundo lle daba un pouco de medo e ao final non acababan subindo. A día de hoxe todo ese espacio está totalmente vallado porque aí hai balsas con residuos tóxicos, pero toda esta zona foi sempre considerada a Eira das Meigas, onde bailaban aquí as meigas, o día, sobre todo, a noite de San Xoán. Estamos na Veiga da Lagorza do Cadramón e aí no centro vedes a pena da meiga. Contan que un veciño de aquí pasaba un día por este camiño e veu saír da pena unha vella que tiña os cornos de ouro. Entón, el quitou a pucha que levaba, guindoulla e dixolle: toma da miña pobreza e dame da túa riqueza. Mais a vella non lle fixo caso, seguiu o seu camiño e foise.
Estes mesmos relatos que nós aquí asociamos ás meigas, noutras rexións europeas son as representantes das mouras as que xustamente son as que protagonizan ese tipo de narracións, non? Venme á cabeza, en concreto, o encontro desafortunado de un home ou un mozo de noite, nesa noite de San Xoán, ve nun río bañándose as mouras e estas o perseguen e consegue in extremis chegar á súa casa, pechar a porta, impedindo que o peite que elas lle guindan, o peite do liño, impacte nel, queda cravado na porta. Este tipo de historia, xustamente en Holanda, son as damas brancas, que serían máis ou menos as equivalentes ás nosas mouras, as que protagonizan este tipo de relato.